E imos disfrutar hoxe coa lingua de signos e coa música dun acto no que os protagonistas ides ser vos, vale? Os 6 centros premiados este ano no certamen. Quero dar as grazas a todos os centros educativos, a súa comunidade educativa, os directores, os compañeiros, os profesores, as intérpretes. Darvos as grazas polo voso traballo, o voso compromiso no eido da educación e, sobre todo, no traballo da difusión e sensibilización da lingua de signos. A min gustaríame moito que esta primeira toma de contacto coa lingua de signos vos sirva para que lle collades o gustillo, para que queirades seguir aprendendo e, sobre todo, para que queirades seguir difundindo a lingua de signos. Algo moi importante, algo que é o obxectivo fundamental tamén desta iniciativa tan bonita. Creo que este es un ejemplo de lo que como sociedad podemos hacer, ya que la administración pública, de la mano de la directora, la presidenta y empresa privada, bueno, pues juntos, como decía Begoña, nos queda mucho por recorrer, nos sumamos a ese recorrido tan bonito. Unha primeira mención de honra para un centro que é o Instituto Xesús Taboada Chivite de Verín. Yo me llamo Samay, este es mi signo, y soy una persona sorda, gitana, de etnia gitana. Además, bueno, me gusta mucho la asignatura de música, porque, bueno, desde que yo soy pequeña, por la cultura gitana, es algo que va en mí y que me gusta mucho. A continuación temos a seguinte mención de honra doutro centro que tamén repite galardón. Entón, esta mención de honra é para o CEIP de Ardán de Marín, en Pontevedra. Eu quería dar as grazas especialmente a Federación por organizar este evento para nós tan importante. A lingua de signos debería de ser materia obrigatoria en primaria y en secundaria. E polas nais, polas avoas, seguimos sendo as loitadoras. E polas nais, polas avoas, seguimos sendo as loitadoras. Pois sí, seguimos entregando premios, entregando mencións de honra. O colexio, pois, un colexio no que os seus pequeniños e pequeniñas participaron e que é o CRA de Culleredo. Bueno, moitísimas grazas por este premio. Para nós, a verdade é que é un placer participar en estas iniciativas que fomentan a inclusión. A xaneliña ábrese, o sol se apareceu, abriu, pechou, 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 abriu. Xa chegamos á derradeira mención de honra deste ano. CEIP de Vilaverde, Mourente, de Pontevedra. Queremos expresar o noso agradecemento á Federación de Asociacións de Persoas Xordas de Galicia por este recoñecemento. Tamén polo seu esforzo e dedicación para organizar este concurso no que se promove o uso da lingua de signos española. E agora comezamos co premio do público. Así que falamos do CEIP Ramón de la Sagra da Coruña. Quería agradecer á Federación de Persoas Xordas por este acto que fai que se poda visibilizar a lingua de signos e que realmente os protagonistas sexan as persoas xordas. Ademais, faime moitísima ilusión porque eu son cego, non? E xuntar o mundo dos xordos, non, con o mundo dos cegos, que neste caso, como sou en eu, pois faime moitísima ilusión. Por que? Porque hai que visibilizar a inclusión. Xa
xa nos achegamos ao momento de entregar o último gran premio deste ano, o premio do noso xurado profesional. E son o CEIP de Nadela, de Lugo. Todo comezou este curso coa chegada de Gabriel, un compañeiro con discapacidade auditiva. Grazas a él aprendemos o importante que é a comunicación visual e coñecemos a lingua de signos. Este proxecto foi moito máis que facer unha canción. Axudounos a chegarnos á realidade da comunidade xorda, a escoitar co corazón e a mirar cas mans. Que aínda quédanos a actuación final. Ela é Ruth Lovera, que ven acompañada xunto ao grupo A Voz das Mouras e, ademais, de Sergio Tanus. Estaba escrito na